Manolo González de Compromiso por Outes será o próximo alcalde da localidade, despois de preto de 30 anos de gobernos do Partido Popular. Con 5 edís, a súa formación iguala ao PP, aínda que se converte na forza máis votada, superando os populares de Beatriz Molinos, que sufre unha caída considerable, perdendo 3 concelleiros e con eles a maioría absoluta. Un día histórico, en Outes sempre gobernaron as dereitas e por primeira vez fomos capaces de conseguir que haxa unha alternativa galeguista, progresista e que haxa un cambio político en Outes. A corporación neste concello complétase co Bloque Nacionalista Galego, que entra con 2 edís, e o Partido Socialista, que conserva o que tiña. En Noia o Partido Popular perde tamén un edil respecto ao 2015, aínda que poderá reeditar novamente o pacto de goberno con Noia, que mantén os 2 edís que tiña. Está claro que os socios preferentes e o Noia, porque de non ser así, teño claro que as demais forzas non nos permitirían gobernar unha vez máis, e, por tanto, imos a sentarnos, a reunirnos, a analizar as distintas propostas, sempre que sexa en beneficio da localidade, en beneficio da vila. O PSOE noiés sube un concelleiro, pasando de 4 a 5, e o resto de forzas, Marea Cidadá e Bloque Nacionalista Galego, repiten resultados de 2015, conservando os 2 e 1 edís respectivamente. Muros centrará a atención estas próximas semanas. O PP con Inés Monteagudo á cabeza segue a ser a forza máis votada, conservando os 4 edís de 2015. O Partido Socialista de Caridad González mantense tamén con 4 edís. Pola súa banda, Compromiso por Galicia repite cos 3 edís das anteriores municipais, pero terá moi complicado que se dé a carambola de hai 4 anos e reter así o bastón de mando da alcaldía. En Porto do Son destacar tamén a maioría absoluta conseguida polo PP de Luís Oujo, que conserva os 7 concelleiros de 2015. A verdad que moi contento, moi agradecido. Isto o que vai é a facer un máximo esforzo para traballar polos veciños e veciñas de Porto do Son. A verdad que son moi, pero que moi contento por min, pero tamén polo meu equipo, non? Que a verdade que traballáramos, fixemos unha campaña moi boa. Suben tamén Bloque Nacionalista Galego e Partido Socialista, que se reparten con 3 edís cada un, os 2 que tiña Por Todos, que desaparece da corporación municipal. O Partido Popular seguirá a gobernar tamén en Lousame. Teresa Villaverde conserva a maioría absoluta, aumentando ademais un edil con respecto a 2015. O resto de partidos queda do seguinte xeito. O PSDG mantén tamén os 3 edís que tiña, e o Bloque Nacionalista Galego conserva tamén o seu. Neste concello desaparece o Partido da Terra, que non acadou representación.